70 anos despois de publicarse o primeiro número do Almanaque Agrícola ZZ, editado no ano 1952 polos laboratorios Celtia, o Foro Peinador celebrou na Casa da Cultura do Concello do Porriño un acto que foi moito máis cunha lembranza, resaltando a importancia que ten na historia da publicidade a devandita publicación, porque foi o primeiro soporte publicitario en lingua galega que, como un pequeno libro, divulgou tradicións culturais e información científica moi útil para a agricultura e que entrou na práctica totalidade dos fogares galegos durante moitas décadas, achegando a lingua e a cultura popular á cidadanía. O presidente do Foro Peinador, don Xosé González Martínez, entidade que desde o seu nacemento está empeñada en mover os marcos da diglosia lingüística para ampliar os espazos de uso do galego na sociedade, insistiu na necesidade de que as universidades galegas, nomeadamente a de Ciencias da Comunicación, formen os novos publicistas e axentes de comunicación para que poidan desenvolver o seu traballo en galego nas empresas e agradeceu á empresa Singenta a continuidade desta publicación. Quero manifestarlles o agradecemento do Foro Enrique Peinador por acudiren a esta convocatoria para rendermos homenaxe á primeira publicación comercial editada íntegramente en galego. Trátase do Almanaque Agrícola ZZ. Agradecemento que tamén queremos facer en primeiro lugar a todos aqueles que fixeron posible que isto sexa un feito histórico. Refírome ao empresario don Antonio Fernández López, que era daquela presidente do Consello de Administración dos Laboratorios Celtia. Unha marca comercial rexistrada en 1939 na cidade portuguesa de Porto por Ramón Ovella Vidal, un médico, investigador e galeguista que soubo conxugar todos estes tres elementos en tempos ben difíciles. A él rendemos de homenaxe aquí, en colaboración co Concello, xa hai ben anos. O Almanaque é unha publicación orixinal, precursora da publicidade comercial en lingua galega, grazas aos mentados Antonio Fernández e Ovella Vidal, empresarios que deron a cubillo nos seus laboratorios a científicos de máis renome que naquel tempo, nos anos 40, houbo. Profesores, catedráticos de universidades, todos eles separados da docencia polas súas ideas en defensa das liberdades democráticas e dun marco constitucional dun Estado que recoñecía a pluralidade nacional e as súas singularidades culturais e lingüísticas. En segundo lugar, queremos agradecerlle a multinacional Singenta ese exemplo que ten polo respecto a nosa identidade cultural como país con un estatus xurídico diferenciado. O seu modelo de comportamento encádrase no que se chama responsabilidade social corporativa que aconsella ás empresas a seren respetuosas co lugar no que están asentadas. A representante do Clúster Tecnolóxico Empresarial das Ciencias da Vida, Bioga, dona Marisa Castro, fixo fincapé na necesidade de usar o galego tanto nas empresas como na vida cotiá, porque é a única maneira de reafirmarmos na nosa identidade. En primeiro lugar, quero agradecer á organización ter invitado a Mico Galicia Plantae a participar neste evento, no que se fala de empresa en galego, do uso da nosa lingua e da nosa cultura nas empresas. Nun momento difícil de castelanización no país e, sobre todo, desa moda da anglonización no resto do mundo. Quero aproveitar, evidentemente, para felicitar os laboratorios Celtia por ter o valor de publicar no ano 52 un calendario en lingua galega e, sobre todo, porque a empresa cambiara como cambiara, mudara como mudara, despois de 70 anos sigue publicando. Feitos estes saludos de rigor, veñen máis preguntas. Por que considero eu, personalmente, que é importante o uso do galego en empresas como Mico Galicia Plantae? Ou por que é importante o uso do galego na vida diaria? Asegúrolles que para min non é difícil facelo. Atópome
por unha cuestión, supoño que de idade, daquelas galegas que mamaron o galego, que sempre pensaron en galego. Recordo de nena que cando iba á escola e me obligaban a falar en castelán, se me cabreaba, salía o galego impepinablemente. Son unha daquelas nenas que sufriron bullying, en que daquelas non existía a palabra, por usalo na escola, que viron como humillaban o seu pai por non conocer o castelán e a outras persoas como el. Meu pai era labrador e prácticamente analfabeto. Supoño que esa trayectoria me deixou unha forte pegada. Falo, penso e sinto en galego. Por iso todos os proxectos e as empresas nas que me embarquei usaron e usan o galego como principal vía de comunicación. Loitei para que así se fixera no meu entorno sempre, tanto nas clases da universidade, era das poucas persoas que daba aulas en galego e creo que todos deberíamos de dalas, e en mi Galicia Plantae, e tanto tamén na divulgación, tanto escrita como oral. É evidente que por motivos obvios a ciencia se publica en inglés. As revistas mellor catalogadas, e todos temos que facer currículum, temos que difundir os nosos descubrimentos, fanse nese idioma, pero todo o demais pode facerse en galego sin o menor problema, e sobre todo a divulgación para que as palabras científicas cheguen á xente da calle. Certas persoas creen que os non falantes ou os de fora de Galicia non entenden o galego, e o que é peor, porque pensan que falan ben o castelán ou o inglés. E agora voulles contar un par de anécdotas. Hai uns anos, unha alumna italiana, cando lle preguntei se tiña problemas co galego nas miñas clases de botánica, respondeume, e atentos, non, co galego non teño problema, pero si teño problema co español que me falan algúns compañeiros teus porque non se parece nada ao que eu estudiei para vir aquí facer o meu Erasmus. A conclusión é súa. Hai que vencer receos, dicía no Lora Pepe, e usar sin complexos a nosa lingua. E non esquecer que o noso querido galego portugués, porque ao fin e ao cabo son dúas linguas irmás, é a terceira lingua máis falada do mundo, despois do español e do inglés. Bueno, evidentemente deixamos o chinés e deixamos o árabe, porque son tantos chineses e tantos árabes que realmente nin entre eles se entenden. Que tamén, é dicir, que aí está, idioma, entende o galego. Durante algo máis de 30 anos na Universidade de Vigo tuve un alumnado de Estados Unidos, de Alemania, de Italia, de Grecia e de Francia que recorde de memoria, asistindo ás miñas clases en galego e manexando apuntes nesa lingua. E nunca se me presentaron problemas, só unha vez, curiosamente, unha alumna catalana. No noso caso, a empresa, desde que nos proxectamos, traballa con produtos galegos e puxa pola sostenibilidade do territorio galego. Nos traballamos con cogumelos e traballamos con plantas, traballamos con aproveitamento forestal sostible. Estamos no rural. Como vamos chegar ao rural falando castellano? Eso a mí non se me ocurriría na vida, parece unha falta de respeto incluso. Un pouco o que pasaba co calendario, é dicir, se vas ao rural, tes que falar galego. Don Carlos Varela García insistiu na necesidade de que as empresas, a través da responsabilidade social corporativa, incidan de maneira consciente no territorio no que se asentan e sexan respetuosas coa sociedade sobre a que actúan. Faláronse de cousas moi interesantes e eu quedeime con unha delas que é isto que se chama a responsabilidade social empresarial ou responsabilidade social corporativa, porque este é un concepto que ten varias facetas, que presenta distintos aspectos. Un dos aspectos que presenta, tuvémolo como exemplo o que ocurriu a semana pasada, no que se reflitía na prensa, en donde 23 supermercados e empresas do sector hortifrutícola dirixíronse á administración autonómica, en este caso era a andaluza, pedíndolle que está con unha especie de normativa para regantes, pois pedíndolle que no sector da fresa non se agredira medioambientalmente, non se concederan novas autorizacións para regantes na medida en que puderan ter impacto en ecosistemas como son Doñana ou como eran no caso o Mar Menor.
Isto, ademais, foi asignado por distintos, xa dixen, 23 supermercados, entre os cales están os máis importantes do sector deste minorista de frutas, hortofrutícola, estaban, por exemplo, Aldi, estaba, por exemplo, Lidl, estaba, por exemplo, Tedesco e outros máis, que xa non me acordo o seu nome, pero que respondían, polo tanto, a este concepto de responsabilidade social empresarial, neste caso no ámbito medioambiental, porque decíanlle, ademais, e advertían a Administración andaluza, decíanlle que os consumidores non entendían que se pudera estar comercializando un produto a costa do impacto medioambiental que supuña, neste caso, para Doñana. Consideraban, ademais, que isto era unha cuestión reputacional e, polo tanto, estimulaban en este sentido e reclamabanlle á Xunta de Andalucía que tuvera cuidado con estes temas. Bueno, isto é, polo tanto, no aspecto medioambiental a responsabilidade social corporativa, pero temos tamén outro aspecto da responsabilidade social corporativa que se acaba de referir aquí a representante, en este caso, de Bioga, cando fala de que a súa empresa se dedica a investigación, se dedica a comercialización dos produtos que investiga e que, polo tanto, iso é o que decía Pepe, investigación máis desenvolvimento máis a G de Galicia. Iso, polo tanto, forma parte dese concepto de responsabilidade social que nos vimos aquí a reclamar como foro peinador, que é decir, oiga, as empresas que están actuando teñen que ter en conta a realidade social na que actúan, teñen que ter en conta esa contorna, teñen que ter en conta os conceptos conceptos locais, os contextos locais, teñen que ter en conta, polo tanto, que están nun territorio, que ese territorio ten unha lingua e unha cultura de seu e que, polo tanto, hai que ser coherentes con os falantes dese territorio, porque son clientes dos nosos produtos, son consumidores dos nosos produtos e, polo tanto, nunha sociedade multilingüe hai que ser respetuosos ca lingua e ca cultura do país. E isto se chama tamén responsabilidade social corporativa, pero xa neste outro ámbito cultural e social e lingüístico. O xefe da área atlántica da multinacional farmacéutica Singenta, don Paulo Machado, falou do compromiso que a empresa sigue tendo coa publicación do Almanaque Agrícola ZZ, respetando o patrimonio cultural de Galicia. Desde Singenta queremos agradecer a la Fundación Penador este reconocimiento por con nuestro Almanaque Agrícola ZZ. Efectivamente, llevan 70 años, 7 lustros desde que los laboratorios Celta de Porriño editaron el primer número de nuestro almanaque. El almanaque que une nuestro acervo cultural con el desarrollo del campo gallego ha evolucionado a lo largo del tiempo y se ha ido enriqueciendo gracias a la labor divulgativa y de investigación de diferentes empresas que han ido configurando lo que es hoy Singenta. Hablamos de Sivagaic, de Sandoz, de AstraZeneca, de Novartis, que todas se han unido a lo que es hoy Singenta. Es un trabajo dedicado a nuestros labregos y en que pesa cada vez más el afán por recuperar aquellas tradiciones y oficios que expresaron el conocimiento y el buen hacer en nuestro campo. Sí, es cierto, ya son 70 los números salidos de nuestras manos, todos en nuestro idioma, aunque, como comenté, me dirija a ustedes en portuñol, y en que los hemos recogido el trabajo etnológico de muchos colaboradores, de los que no debemos ni queremos olvidarnos, porque sin ellos no hubiera sido posible esta publicación. Tampoco debemos olvidar el apoyo incondicional de las diferentes empresas que a lo largo del tiempo han forjado la actual Singenta. Es que no podemos olvidarnos también que las empresas son las personas y el almanaque es posible hacerlo porque las personas que están en Singenta siempre han tenido un cariño muy especial por el almanaque. Y las personas que trabajan en esta zona en los últimos años, a mi compañero que está ahí mirándome, se ha enfocado, creo que en 40 años, ¿no? José Ángel Molares, los últimos 40 años se ha puesto un cariño muy, muy especial
en lo que es almanaque agrícola y es lo que comento. Las compañías, las empresas son las personas y las personas tienen que defender lo que creen y lo que acreditan cada día. O secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, recordou a importancia que tivo que unha publicación como Almanaque Agrícola ZZ entrase nos fogares galegos na lingua do país e agradeceu que a multinacional Singenta recollese o testigo da empresa Celtia e siga actualmente apostando por unha publicación en galego para publicitar os seus produtos. A todos que decidiste estar neste salón de actos, un luz pola mañá, para conmemorar o 70 aniversario pois non dunha gran enciclopedia, non dun gran medio de comunicación, pero si algo tan pequeno como isto, pero que leva 70 anos sendo importante en moitas casas, en moitos lugares. Dicía Paulo agora que ven dunha familia de orixe agrícola, de unha pequena explotación agrogandeira, como vimos tantos, non? Onde recorda que había animais, que había maquinaria, que había... Eu digamos a todos os que vimos dunha explotación dese tipo, nun lugar dese tipo en Galicia, recordamos toda a vida este almanaque normalmente na cociña ou no chinero, porque nesas casas non subía a ver unha biblioteca nin moitísimos libros, pero si estaba sempre o almanaque agrícola ZZ, que levaba a escasa información que había durante moito tempo sobre coñecementos fitosanitarios de tipo histórico, de tipo de cando había que cultivar, de cando cambiaban as dunas, como había que enxertar, como había que podar. Hoxe parece moi trivial, porque calquera nun teléfono móvil pode buscar estes datos, pero na Galicia dai 70 anos, e dai menos anos tamén, estes coñecementos eran moi importantes leválos casa por casa, porque a publicación é pequena, pero a distribución é enorme. Chega a todas as casas de todas as aldeas, a todos os lugares, a todas as freguesías onde se estaba interesado en telo. E era a única información que chegaba por vía escrita con este tipo de contidos que non eran nada menores, porque dependendo de se sabíamos combatir ben unha plaga ou non, dependendo de se sabíamos exactamente cando había que trasegar o viño ou non, ou cando había que podar os froiteiros ou non, a casa tiña máis medios ou tiña menos, ou había máis alimentos ou había menos, co cal non estamos falando dunha publicación de entretenimento, estamos falando dunha forma de vida, dunha forma para facer mellor a vida dos galegos e das galegas durante 70 anos. Isto é un pouco para situar a importancia dunha publicación deste tipo. Que se fixese en lingua galega cando a lingua galega non era nada habitual que aparecera sobre o papel de imprenta, veuse sempre, eu atrevo-me a dicir, con certa naturalidade. Por que? Polo tema de que trata. Porque ao tratar de temas agrarios, de temas gandeiros, de temas deste tipo, pois esa lingua precisamente foi sempre onde resistiu a lingua galega, onde a lingua galega tivo o seu gran hórreo cheo de gran, non? Onde falar galego era algo moi habitual. Isto que o fixese unha empresa desde aquí, desde o Porriño, como Celtia, e hoxe que o siga facendo unha multinacional como é Singenta, ten un valor enorme para a nosa lingua, para a nosa cultura, para a nosa forma de ver o mundo, para os temas que trata, porque non é o mesmo a forma de tratar tratar un cultivo de millo en Galicia que a forma de tratar dun cultivo de millo pois en Baleares ou en Valencia, non? Ou en Francia. Entón, esa sutileza, esa delicadeza por facelo no noso idioma, para a nosa xente, na nosa terra, é algo que temos que agradecerlle, claro que sí. O Foro Enrique Peinador, as institucións todas aquí hoxe representadas e a que me toca representar a min, a Xunta de Galicia, o Goberno galego. Como non imos agradecer que esta pequeniña cousa chegase ao 100% das casas galegas para dicirlle á xente como podía facer para vivir mellor? Porque levalo facendo incluso cando non había Xunta de Galicia nin había Goberno galego. Eles xa estaban aí. E siguen estando 70 anos despois. É por iso, por que este acto, unha vez máis, o Foro Enrique Peinador, dende esa concordia que os caracteriza e dende esa forma positiva de ver a vida e de ver o mundo, sendo conscientes de que nos faltan moitísimas cousas por facer, e efectivamente, pois calquera das persoas que falaron antes aquí e do alcalde do Porriño que vai facer despois que a min, pois é
preciso lanzar unha vez máis esa mensaxe de que hai que ser constantes, de que temos que ser perseverantes, de que temos que ir sempre cunha mensaxe positiva. Eu sempre digo que as mensaxes negativas, ainda que a veces non digo que non sexan necesarias, pero que ninguén se apunta a cabalo perdedor, ninguén se apunta a unha idea que sabemos que vai ser un fracaso. A nosa idea, a nosa proxección das cousas, a nosa forma de facer as cousas ten que ser sempre positiva, porque temos que ser o motor de explosión, o carro tractor da poboación e das iniciativas que dentro da sociedade civil e da iniciativa privada se teñen que levar a cabo. O alcalde do Porriño, don Alejandro Lorenzo, recordou a importancia que tiña o almanaque na súa casa e animou a que as empresas do Polígono Industrial do Porriño aposten polo galego como vehículo de expresión para afianzar a relación de proximidade cos consumidores. Eu recordo este almanaque, non moito, porque a verdade que non chego aos 70 anos. Estou en 45, ainda me faltan, pero si recordo pois aos meus avós e a miña familia, que creo que dicir que este almanaque o tiñan antes que a televisión ou antes que os distintos periódicos. Son do rural, son dunha parroquia de Chenlo, a máis lexana do noso concello, e a verdade que este almanaque pois era un referente, espero que siga sendo, e así tamén o transmitirei aos meus avós tamén, que hoxe estuven aquí nesta presentación, que estarán tamén moi contentos e moi orgullosos, porque para eles era unha guía. Un almanaque próximo á ciudadanía e que lle ofrece información práctica sobre temas variados e dunha interese agrícola e cultural, e o que o fai dende sempre, como non, en galego. O uso da lingua galega nas nosas publicacións foi, sin dúbida, un dos factores que contribuiu positivamente no seu xeito e aproximou aínda máis a ciudadanía a súa empresa. O Laboratorio Celtia, hoxe, na man de Singenta, representa un claro exemplo de galeguidade empresarial, sinónimo de proximidade e sinónimo de éxito. Por iso, dende aquí tamén animamos as distintas empresas do noso concello a seguir os seus pasos, empregar a nosa lingua como vehículo de expresión, non só como unha sinal de identidade, senón tamén como mellor medio para afianzar a súa relación próxima. Como non, parabéns por estes 70 anos e por moitísimos anos máis. Moitísimas grazas a todos.